A titular de Infraestruturas e Mobilidade, Etel Vázquez, achegouse esta mañá ao Concello de Ribeira para anunciar a licitación das obras da nova vía de conexión coa aldea de Fafián, que suporán un investimento da Xunta de preto dos 900.000 euros. Segundo ela, a actuación suporá o primeiro paso da futura variante. Esta nova vía entre a estrada da Diputación e a aldea de Fafián, unha licitación das obras de 574.000 euros, pero que se sumamos os 220.000 euros das expropiacións, estamos a falar dun investimento da Xunta de Galicia de 861.000 euros. Por lo tanto, hoxe damos ese primeiro paso importante, a primeira pedra para avanzar no que é o proxecto completo da variante de Ribeira. O alcalde Manuel Ruiz agradeceu á conselleira a rápida resposta á súa solicitude, ao ser esta unha actuación, segundo el, clave para a funcionalidade da rede de estradas do municipio. A parte norte e a parte sur de Ribeira vai a quedar pois cando menos unida e con unha funcionalidade, non a funcionalidade lóxicamente do que sería a totalidade da variante, posto que senón sería, digamos, innecesaria facer esa segunda fase, pero sí que vai a quedar absolutamente operativa non só co centro, é dicir, ca zona de Avesadas, ca zona centro de Ribeira, onde pode ser a Plaza de España, a través de Rúa Canarias, Mariño de Ribera, ou ben a outra rúa que ali existe, senón tamén todo o que é a vertiente sur, que a partir de esta comunicación pola carreteira provincial, pois vai haber a unirse donde empeza a variante. As empresas interesadas na execución destes traballos teñen de prazo ata o vindeiro 19 de decembro para presentar as súas ofertas na Plataforma de Contratos Públicos de Galicia.